Bueno, aquí hoxe salindo cebreiro, ao principio chovía, facía moito frío, néboa. Hoxe estou aquí con os colegas italianos, se está aí sacando a foto. As maravillosas vistas que hai a este ou outro lado da montaña. Un dos colegas cos que ven comigo. Aí o outro. Un saludo á cámara, chicos. E, bueno, creo que estamos a falta de 150 e algo quilómetros para Santiago. Oxe, pois, non sei, estamos mirando de chegar a Tria Castela, ou según como sintamos as pernas e o espírito, pois chegaremos máis longe ou... Non, aquí non hai... Bueno, ali hai un deses mojones nos que marcan os quilómetros, pero, bueno, non vou andar ahora indo hasta ali para gravar. Sí, creo que quedan 150 e algo. E seguimos el paso.